300 persoas afectadas. Non é un número pequeno, é moi importante. Este é o número de afectados que o BNG de Chantada, cos datos que manexa, calcula que hai na comarca chantadina. E este foi o tema do que se falou o pasado venres ás 8:30 da tarde na charla informativa organizada polo BNG no baixo dos sindicatos de Chantada. Interviron André Lavandeira, responsable do BNG de Chantada, Isidro Rajo, da Plataforma de Afectados Valdelemos, Xesús Méndez, da Plataforma de Lugo e Cosme Pombo, deputado no Parlamento. Informaron sobre o tema das preferentes a todos os que se achegaron a talía e resolveron as dúbidas que se formularon. Isidro Rajo falou para Tele20 e explicounos a situación actual desta estafa das preferentes. Bueno, pues a actualidade ahora mismo en relacionado con as estafas das preferentes e as obrigas subordinadas é que o Parlamento do Estado votou atrás co veto do PP a unha posibilidade única de non aplicar as quitas nin os canxes e van intentar facer pois, unhas arbitraxes pero a medida dos bancos e do propio Estado, é dicir, non vai ser unha arbitraxe real, vai estar a CNMV dando criterios, vai estar o Banco de España, van estar as caixas nacionalizadas, o propio Estado e demais. Non? Xa se ve que a intención que teñen realmente é de coller a xente que teña menos de 10.000 euros, pasarlle esa arbitraxe para dar a sensación de que funciona, e o resto xa a mitad deste mes facerlle unha primeira quita, que vai ser unha media de un 43%, o resto vai ser unha canxe en accións, e dese, se queren recuperar os cartos dese canxe en accións, vanlle facer unha outra quita que rondará entre un 10 e un 15% como mínimo. Entón estamos falando de casi un 60% de quita. A única solución que hai agora mesmo xa é a vía judicial, o sea, é judicializar e que a xustiza vaya dando a resposta como hasta ahora favorável a todos os estafados que poden recuperar os seus cartos. Pese a todos, os afectados seguen sendo moi remisos a sair á rúa. Sigue habendo, a pesar de todo o que hai, sigue habendo moito medo a sair á rúa e moita vergonza a decir que fuches estafado, non? E máis nos agora que coñecemos máis os datos desta comarca, desta parte do Río, de que Chantada, Carballedo, Taboada e demais, que hai casi 300 afectados, creo que deben dar sobre 3 millóns de euros dentro desa estafa con leva solamente de Caixa Galiza, de Nova Galiza Banco, sen contar outras entidades que tamén teñen, non? Eu creo que é momento de que a xente empece a salir e defender o seu, porque se eles non defenden o seu, ninguén os vai defender. Bueno, porque políticamente a cousa, digamos, que está zanxada, non? Agora só queda a presión. Claro, claro, políticamente xa demostrou o PP que non tiña vontade ninguna de arranxar este tema. Votaron que sí e que no Parlamento da Xunta para decir que sí, estamos con vos, pero chegaron a Madrid a hora da verdade no momento da decisión. Votaron por terra todo, votaron que non e dixeron que tiña que haber canxes e que tiña que haber quitas e que non querían devolver os cartos. Entón non hai máis solución que a presión, a mobilización e seguir pelexando nas rúas e nos xulgados. Xa dende un punto de vista máis político, Cosme Pombo, deputado do BNG no Parlamento Galego, aproveitou para facer unha crítica ao Partido Popular e a súa actuación con respecto ás preferentes. O PP leva moito tempo botando terra por riba deste país. O BNG está nunha campaña neste momento, efectivamente, centralizando no tema das preferentes porque é un tema moi grave para Galicia. Hai que pensar que estamos falando de perto de 100.000 familias roubadas, os aforros todos dunha gran parte destas familias roubao. E claro, quen está gobernando, quen tiña, digamos, a función de garantizar, digamos, que o noso país estuvera vivo, pois ahora, claro, dice que non ten nada que ver. Entón, o BNG está explicando que a crise que estamos vivindo é unha disculpa para seguir roubando o povo, porque rouban as preferentes, pero rouban a máis xente, rouban os funcionarios, rouban o agro, que dicen que non pode producir leite, rouban a electricidade deste país, que dicen que hai que poñerla máis barata para que se consuma Madrid e hai que non, roubanlle a un montón de alumnos que estuveron durante moitos anos hasta que chegaron á universidade, que Galicia gastou miles e miles de millóns de euros para formalos, e resulta que agora teñen que volver a coller a maleta como os seus avós. Entón, efectivamente, que lle queda ao PP? Botar terra, porque isto é inexplicable. O BNG está intentando explicarlle que existen alternativas, e a alternativa é moi fácil, que necesitamos un goberno que crea neste país, que crea na potencialidade do agro, do viño, da electricidade, da auga, do vento, do monte, pero que temos que poñelo a producir. Entón, claro, se os cartos todos que se rouban é para sanear a banca,
logo despois non hai cartos para darlle á empresa, para darlle ás persoas que están pasando un momento tan malo neste momento que estamos a viver.